Polo día, collo moscas e gardoas nunha caixa de mistos. Pola noite, meto as moscas na pileta e abrolles a villa. Pouquiño a pouco, pase niño. Agora pasou xa, e xa non hai paragüeiro co arranxe, e é mellor calar por se acaso. Por se volven e te untan, e che din, veña vostede connosco, que cho poden dicir. E te levan, que te poden levar. E o papá vexe que anda triste, porque fala pouco. E antonte, cando quedei dormida a hora do xantar, esperoume e dixo: Dormiches de noite? Respondiñe que sí, pero non era certo. Levo máis dunha semana sen pegar ollo. As moscas soben, foxen pola pileta. Pero eu doulles cunha palliña e afoga. Que estou trompa! E que? Se son de provincias? E que? El non se lembraba, claro que non. 20 anos son moitos na vida dun home. Cando me viu entrar na taberna do alambrista, díxome: Que hai, Gonzalo? Eu como se nada. Hola, Perucho. E el: Ves feito un mozo. Xa se vía que non se lembraba. Algún vais acordar de min? E dos chotis? E agora? Agora voume. Pero por que quero? E ti non sabes que dicir, e soltache unha viaxe. E aguantas, porque aínda que non queiras, aguantas, Eduardo. Aguantas ou perdeste? Volveulle a preguntar. Lembraste del? Sentiu os labios dela, que se posaban nos seus. Foi como un trallazo. Unha ledicia blanca nacíalle dentro do corazón. Despois, picáronse. Picáronse moitas veces. Ela apoiou a súa cabeza no peito dele. Pronto correu a noticia de que se vían no río. É o xogo da guerra. Un día colléronme, leváronme á sala de castigos e chamáronme marrán por andar coas moscas na man. É que, se non fose pola guerra, eu podrecía de noxo.